Action. Boas tardes, benvidos á presentación do proxecto Palabras Pedra do noso compañeiro Pedro Bravo. É un proxecto que quixemos enmarcar dentro do Día das Letras, do mes das Letras Galegas, debido ao contido e significado deste proxecto, que de seguro estou convencida de que vos vai a convencer e animar a participar del. Así que, sen máis, xa vos deixo con Pedro Bravo. Vale. Pois moitas gracias por asistires. Vamos presentar o proxecto en base a esta página ou este sitio en Google que fui aprendendo ao mesmo tempo que iba facendo ou que vou facendo. Non está completamente concluído precisamente porque non quero que sexa unha obra exclusivamente miña, sino que a xente participe un pouco e ofrece a súa opinión franca sobre o mesmo. Entón, este proxecto en principio, a idea que é ambiciosa, por suposto, era elixir monumentos deste tipo, monumentos amilladoiros de Palabras Pedra, agora explico que é isto dun amilladoiro, en toda Galiza, en todas as comarcas de Galiza. Como sempre o problema é iniciar algo novelo, pois que empecemos aquí en Arteixo a nivel local ou municipal, pois é un primeiro punto de partida. Entón, vou seguir como fío conductor a página, o sitio en Google este que se chama Amilladoiro de Arteixo, e que o nome que me gustaría poñerlle, xa por aí, sería, que é moi bonito e por certo fascinante, o de A Revolta das Pedras, porque a verdade que ven ese nome pois moi ben acaído tanto por o proxecto, por este proxecto, como por as circunstancias que estamos a viver, non? A Revolta das Pedras é un monte, un lugar no límite entre Arteixo e o municipio da Coruña, e agora a localidade máis próxima chamase o Quinto Pino. Entón, como se di por aí, é un pouco mudar ou cambiar o fascinante da tradición polo anódino, porque realmente o Quinto Pino é un nome pois un pouco vulgar de todo. Ben, pois entón vou seguir, como dixen antes, como fío conductor, o esquema da páxina. Se vos tedes algo que considerar sobre a orde ou sobre a claridade do asunto, pois non dubidedes en comentar. Entón, a páxina comezará pois con un convite a participar na elección dun monumento, dun amilladoiro de Palabras Pedra ou Pedras Palabra aquí no concello de Arteixo. Un amilladoiro, depois a explicar aí, aunque eu escollín a palabra esa, porque logo haberá que escoller as palabras e diremos como. Eu escollín a palabra amilladoiro como unha posibilidade de elaborar, non simplemente pintar unha pedra, sino traballar un pouco sobre a palabra. Elaborei aquí un plano, unhas dicas, unhas pautas para complementar unha ficha filolóxica. Pois estuve averiguando sobre a palabra amilladoiro, sobre o fenómeno amilladoiro, e a verdade que é moi curioso. Por exemplo, según algún blog por aí, que o nome debería ser Carnoedo Carneiro, e que Milladoiro é un nome posterior, e que o monumento é algo máis antigo. Un milladoiro, en principio, hai dúas formas da palabra, milladoiro e amilladoiro. A etimoloxía da palabra esta latina tampouco está clara, según se pode ver na rede. Para algúns ven de humillador, como a palabra castelán humilladero, e para outros ven de relacionado con milla, pero en principio é un amontoamento de pedras, non? Ao longo dun camiño en dirección ao santuario, que a xente pois vai depositando co paso do tempo. Entón o milladoiro é símbolo un pouco da permanencia da comunidade, aparte que depois un montón de lendas sobre o mesmo, non? Que falarán as pedras do xuízo final. Tamén hai mitos ou lendas que relacionan co arco da abella, co ceo,
E despois é un fenómeno tamén universal. Se vimos antes algunhas fotos, non? De Mongolia, por exemplo, de Inglaterra. É un fenómeno universal, pero tamén moi galego, que agora en Galiza están prácticamente pois arrasados. Se fala moito aquí, milladoiros en Galiza, é verdade. Di que hai uns cantos aí en San Andrés de Teixido, aí teño unha foto, e algún máis que se fala, pero xa non quedan, porque evidentemente estar ao carón dos camiños, ao ampliar un camiño, pois se arrasa con todo. Ben, pois empeza con unha presentación dunha milladoiro de palabras pedra. Un convite, depois da presentación, un pouco lento. Entón, a idea clave, depois veremos algún, aunque non hai ningún plano aínda, pero é que os participantes, xa diremos logo cal é o universo de participantes, pois escollan unha palabra. En principio eu propuxen para dar unha certa unidade ao monumento, non? Hai que escoller algún tema, hai moitos temas, e especialmente se se fixera a nivel comarcal, pois sabendo que os outros van a facer outras cousas, pois ti podes centrarte en algo máis concreto, porque a veces queres abarcar tudo e non colles nada, non? Hai moitos temas, hai un que me gustaría moito, se se fixera un, por exemplo, na comarca de Bergantiños, sería un sobre o léxico pondaliano, non? De traballar a hora de Pontal, as palabras, a fauna, a flora, os topónimos que utilizan, que son moi marcados, e que daría unidade ao monumento. Aquí a verdade, como as palabras que propoño son as elaboradas, non? As reunidas por a Academia Galega da Lingua Portuguesa sobre o léxico de Galiza, é dicir, as palabras propias ou específicas de Galiza que queren pois queren que consten nos dicionarios da lusofonía. Entón xa veremos logo a lista de palabras, son bastantes, unhas 1000, e depois, naturalmente, o asunto queda aberto sempre. É unha proposta para que a xente non se senta perdida, que vaya escollendo unha palabra, unha pedra, e que despois na pedra escriba a palabra, ou unha abreviatura, ou unha sílaba, ou a primeira letra, e un debuxo alegórico. Despois, no momento da elección, pois irán depositando esas pedras no local escollido. Eu creo que o mellor, xa digo, por causas como o vandalismo, ou a erosión, ou o espolio, pois que o mellor é cubrir o monumento cunha capa de masa que xa indicou logo como, e logo sobre esa capa pois adosar, pegar, colar outras pedras, non? Para dar o aspecto definitivo ao monumento. Tamén se pode deixar liso, e esa decoración, aparte, que se pode ir pintando, repintando ao longo do tempo. Sería, por exemplo, unha actividade para olhar as letras galegas o repintado do amilladoiro. Ben, se fala un pouco da organización, que ten que haber unha equipa coordenadora, porque se necesitan, a ver que vou dicir isto, non podo velo. Ten que haber unha equipa, onde se xa 2 ou 3 persoas, para procurar máis colaboradores, definir o proxecto, que creo que, por lo menos, que saia daqui xa definitivamente definido que o que se vai facer, porque senón, se hai dúbidas, pois sempre vai todo máis lento. Despois haberá que coordenar o proxecto na rede para ver como se van inscribindo a xente que quera participar e diseñar un pouco o protocolo, o ritual ou a ceremonia da elección ou da execución. Se son as 4 funcións básicas da equipa directivo. Despois, para quen queira colaborar, pois aquí se abre unha colaboración a diversos niveis, non? Tanto individual como colectivo, aunque eu penso que sería mellor sempre a nivel individual, a nivel persoal. E se alguén quere colaborar, non tanto neste como tamén nos seguintes, a nivel lingüístico, ou artístico, ou arquitectónico, a verdade que teño problemas de
de estabilidade como monumento, etnográfico, informático, sobre todo, pois sempre está aberto a calquera persoa. A parte que o necesitamos, sobre todo colaboración informática para agilizar un pouco o proceso. Depois ven aquí a descripción do monumento, o que pasa que con palabras só, aquí unha descripción xeral, imos chamarlle corazón a parte interna, diafragma a masa que separa o que cubre o corazón, e outro couraza. A verdade é que os nomes están escollidos con certa intencionalidade. Entón, se vai describindo a forma, tamén, como xa digo, cando queres abarcar todo, pois dubidas e non te decides por nada. Se a idea vai adiante, pois pode simplificar, porque supón sempre que os outros equipos pois tocarán outros temas e non tens por que tocarlos todo. Estuve dubidando entre a forma máis sincera, que é un casquete semisférico, pero ao final me decidí por esta planta. É dicir, isto como vedes ten planta de corazón, isto é a planta. Este sería o punto máis alto, porque, como digo logo, se podría poñer, aunque non creo que esa posibilidade, pero no proxecto original aí iría unha pedrafita ou columna ou piar, non? Porque estaba dedicado a Carballo Calero, e se vai ese piar, como logo di, pois irían, bueno, xa logo comento que iría. En calquera caso, este espazo en branco é para ese piar, e se non se quedaría, pois isto en branco como símbolo do sol. Este sería a planta do noso amilladoiro. As cores de arcoíris, que son as que van a aparecer continuamente. Isto é unha estrela, unha rosa dos ventos, indicando pois que Arteixo, o nome de Arteixo está relacionado co Polo Norte, non? Coa Ursa da constelación. E isto que é símbolo do sol, ou tamén, que tamén é símbolo solar, da hostia que figura no escudo de Galiza, non? En fin, eu propoño isto como planta, de esta forma, que depois o alzado non se pode imaginar. E isto sería esta parte externa, como diremos logo, hai dúas posibilidades, unha que vayan xa as pedras pintadas, pero isto sería en forma de coordinación, o que se pinten in situ, non? Que despois de depositadas se pinten desta maneira. Isto depois se podría repintar co mesmo deseño ou con outros. Ben, entón isto é a forma que eu propoño. A outra que tamén me gustaba moito é o casquete semisférico. Bueno, isto tamén o recorda, porque como digo logo, a imaxe é o miradoiro e as pedras, sobre todo se van as pedras polo exterior, por iso existía que as pedras teñen que ir polo exterior tamén, é como un fractal, así como está a esfera cósmica, non? Despois a esfera terrestre, logo o monte, pois isto o ideal sería que fora nun monte, xa direi cal, é o que xa mencionei antes, e despois o amilladoiro e despois a pedra, non? Simboliza un pouco tamén pois a armonía entre o todo e a parte, ou entre a comunidade e o individuo, porque a obra esta ten que ser, a gracia que ten é que sexa unha obra colectiva. Facer unha cosa desta é un pouco tan complexo, pero o interesante é que sexa, que participe pois bastante xente ou moita xente, ou que participe unha comunidade. Ben, entón isto sería a forma externa,